Xa o ven, o encontro de palilleiras de Burela volveu ser todo un éxito e van 15 edicións. Nesta ocasión, unhas 650 palilleiras chegadas de toda a comarca doutros puntos de Galicia, pero tamén de Asturias, Valladolid ou Zamora, compartiron experiencias que demostraron a súa habilidade co encaixe de bolillos a todos cantos asistiron ao encontro na nave redeira na sede de Expomar, no porto burelense. A alcaldesa de Burela e deputada provincial, Carmela López, participou con outras autoridades nesta celebración na que se homenaxeou tamén a palilleira máis veterana, a viveirense Isabel Sierra, de 107 anos, e que aínda continúa palillando. Tamén houbo lugar para as novas xeracións. O encontro de palilleiras de Burela mantén a súa pegada e sitúase entre os mellores de Galicia. Ademais de traballar, houbo tempo para conversar, para degustar empanada de merluza de Burela, para desfrutar co baile e cantos de Arume. Para festexar o Día das Letras Galegas, honrando este traballo artesanal convertido en arte e tradicionalmente feito polas mans dunha muller.